señoras e señores? Son as 6:29 minutos da tarde, como cada tarde estamos, sí, cociñando unha voltas co prato, como cada tarde estamos en directo, na Televisión de Galicia. Se ainda non nos seguides nas redes sociais, bueno, es un traballo máis que facer no día de hoxe, que é seguirnos, @voltascoprato, aí temos todas as receitas e, ademais, atención, porque no Spotify, sí, xa temos a lista oficial da música do A Voltas co Prato. Que auténtica maravilla. Ese aplauso para nós así. Listo. Sí, sí. Unha lista espectacular na que, por suposto, o número 1 é o noso adorado e querido Quim Barreiros. É o número 1. Aí está. O noso Quim Barreiros, que algún día traerá unha receita. Eu sigo insistindo e sigo pedindo que veña Quim Barreiros ao programa. Pero quen ten que vir neste momento son os nosos cociñeiros. Así que pasen, por favor, Xulio Mato e Estefanía Colmeiro. Un aplauso para eles. Viste como entrou Estefanía? Estefanía entrou así. Atención, Como se fora a roubar. Entonces un pouco así, non? Ai, que se me caen os pantalones. Que tal, como estás? Moi ben. Estás ben? Sí. Sí, benvida, Graciñas. A todo isto. Como ves a Xulio desde que volveu das vacacións? Moi ben. Gracias. O Xulio sempre o vexo ben. Sí. Toma polo saco. Bueno, hai días que non hai quen te aguante. A mí, o único que non me aguantas es ti. Hai días que non te atures nin a ti mismo. Eso é outra cousa, pero o único que non me atura es ti. Bueno, pero eso é todo ano. Bueno, señoras, señores, imos cociñar a ver que nos trae Isabel de Brión. Hola, son Isabel, dos Ángeles, de Brión. Hoxe vamos facer caldeirada con ralla. Para facela a miña maneira e despois a ver os cociñeiros como lle sale, mellor está moi rica. Eu primeiramente cozo as patatas, botolle un trociño de cebola, despois cando está a patata cocida botolle a ralla. Ao final, cando está todo cocidiño, fago un sofrito de allo con pimentón, que é o que se lle bota despois, vos botolle por encima, iso xa está riquísimo. A mí saleme moi ben. Cada un dalle a súa maña. Un biquiño para todos e a ver como sale a cousa. E un biquiño para Isabel, que vai estar hoxe con nós, con a Voltas co Prato, ben? Dos Ángeles en Brión, donde teño, por certo, moitos amigos, e que bicos para a xente dos Ángeles, que son maravillosos, e ademais son seguidores do Voltas co Prato, Xulio, non o sabías? Sí, estou mirando como mola a raya que temos detrás. Ah, Parece que te vai papar. está bonita, Sí. Ten xeño. Eso é unha Esta parte é chulada. unha mantarraya. Sí. Ten ganas de que... Como a túa camisa, unha manta camisa. Xa estamos. Ten ganas de que cociñen, non? Sí. Sí, é que estamos no inverno, mañán é o primeiro día do mes do Nadal. Sí. Nadal. Entón xa hai que entrando, xa hai que ir entrando. Sí. Xa me estou posicionando. Xa me estou Ti posicionando. xa te estás ambientando. Claro, Sí, xa me sí. estou ambientando. A ver, Raya, Vale. que vas facer, Xulio? Eu vou na fritir. Vale, vou na facer frita e vou a facer un guisiño aparte con pataca. Despois vou integrar esa raya frita no guisiño de pataca. Pero vamos a ver, entonces vai ser frita ou guisada? Frita sobre un guiso de pataca. Vale. Frita Vale. sobre un guiso de pataca. Pero poderíase facer o mismo, explicocho despois como convertir eso nun guiso global. Ti sabes que mo tens que explicar como se fose parvo, verdad? Sí, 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 tal cual. Como Calquera se cousa que che digo, digoche como se foras parvo. Perfecto, perfecto. Eu, así é cando te entendo. E ainda ás veces cóstame. Estefanía. Bueno, o meu é moi básico. Ajá. É ralla cocida e rematada con allada. Eu creo que non podes decir básico, poderías decir clásico. Clásico, no, pero digo che o de básico porque como dixetes que te explicáramos como se foras parvo, Ajá. digo che xa algo básico, sabes? De primeiro, non? De primeiro. De primeiro. Pero sí, é un clásico da cociña galega. Entón vai ser unha ralla cocida con allada. Rematada coa alladiña, como fai un pouco Isabel, supoño. Incluso a xente que é un pouco limitada para a cociña e para a comprensión das cousas en xeral, como a min, pode entender estas receitas. Así que, señoras e señores, cociñamos raya. No A Voltas co Prato marchamos con Xulio Mato. Veña, imos alá. A ver. Cañotas, raya, cañotas. Placer. Raya tes. Un placer, señora Raya. Que tal, todo ben? Esta xa troceadiña, como ves, son as alas da raya. Ala. Sería co que utiliza para nadar. Ajá. Vale. Esta, como ves, está sin piel. Vale. Vale, as que son máis de máis cerca da costa, que son un poquinho máis cativas, e teñen a piel máis fina, poderíamos comer con piel. Vale. Vale, esta non porque é moi dura, faisenos moi dura. Entón, se son máis de interior, non, se están no interior do mar, quero Claro, as decir, que son de costa, de baixura, cómense con pel. Pódense comer con pel, vale. Vale, gústame sabelo porque a raya é un produto que me gusta moito. Por certo, que non descubrín hai moito, pero que me gusta moito. e fixeche algunha vez? Fixen algunha vez. Si que é destas cousas que, ves, mira a tua cara. Saltou a noticia. Saltou a noticia. Cañotes cociñou. Madre mía. Pois sí, como imos facer a raya frita de Xulio Mato? Pois que explique el, que para iso está aquí. Bueno, pois Xulio. mira, o primeiro de todo puxen a quecer o aceite, vale? Vale.
E aquí teño esa fariña que se vende para facer as arepas. Que non podemos utilizar fariña normal, pero esta vamos a buscar, por consello de Fanny, un cruxiente un poquinho diferente. Vale, quer decir, podría ser con fariña normal. Pode ser con fariña normal perfectamente, eso é. Mira, aquí temos o aceite, o que vamos a engadir, como non, Manteiga. unha noz de manteiga, vale? Unha noz. Aceite e manteiga. Vale. Vai estar en pouca graxa esa raya, Vámola a fritir solo, despois vámola a poñer un papel absorbente para que absorba o exceso de grasa. Se o médico lles dixo que teñen o colesterol alto, por favor, fagan así a raya. Fagan así a raya. Cun pouquiño de aceite e de manteiga, como lle gusta a Xulio Mato. Claro, claro. Sí, sí. Vais a ver moito mellor. Eso seguro, Vale. eso seguro. Bueno, en calquera caso, por favor, chamádenos 664-483-419. Ese é o teléfono da Voltas co Prato, o que podedes chamar e contarnos todo o que queirades sobre a raya. E recordade que repartimos cartiños, Xulio, despois das túas vacacións, a ver se non te olvidaches de como vai isto. 50 euros dunha vez. 50 doutra. En donde? En donde? No, a Voltas co Prato. Pensei que tiña que decir o teléfono. No, di, no. En donde? No, a Voltas co Prato. Da? Televisión de Galicia. Moi ben. O teléfono en O donde? único programa de cociña en directo. Moi ben. Eso é certo, eso é certo. Ainda non sabes o teléfono, non? Sí, se me poñen, sí. Vale, entón, por un lado temos a manteiga aí, que vedes que se está xa derretendo. Eso é o que nos vai indicar tamén que temos o aceite listo, ves? Ajá. Entón, agora vamos a empezar a coller estes trociños que xa teño cortados de raya. Xa vai ir así. Claro, e vámola a pasar por esta fariña que che dixen. Podía ser calquera fariña, Pero esta, mira, se está así húmeda, colle moi ben o aceite, o pan. Que non teña auga para fariña. Claro, que non teña auga para que non salte, non? Eso, Pero se está húmeda, que está así un poquinho húmeda. Pega moi ben, claro. Pega moi ben a fariña. Xa empeza a fritir. Sí. Entón vamos dando... O sal vamos a deixar po final, porque como che dixen, vai ter un guisiño, podíamoslo salgar agora, se a queremos comer solo frita, podémosla salgar xa, antes de pasala pola farina. Pero senón, vamos a esperar o guiso, porque todo vai sumar. Empeza xa a recender entre que puxo tamén a cebola aí a facerse e a raya aquí a fritir, empeza a recender moi ben. Deixamos a Xulio Mato aquí coas súas rayas fritas. Marchamos con Estefanía Colmeiro a ver que ánimos ten hoxe para tratar coa miña persoa. Ben, estou moi animada. Sí? Sí. Mira, coméntoche. Contame como vai ser a túa raya cocida. O meu clásico. O teu clásico. O meu clásico. Pois vamos a poñer a cocer o que son as patacas cortadas en cachelos, vale? E aquí a pataquiña poño a cocer. Home, de momento vai clásico, patacas cocidas cortadas en cachelo. A ver. Eso xa é primeiro de Galicia. Ti dixeches que fixeras raya, non? Sí. E como fixeches ti a raya? Ai, o problema é cando fixen. Non é como, o problema é cando. E xa non te lembras de como a fixeches. Esa é outra historia. Vale. Xa hai polo menos, mira, vouche dicir exactamente que hai polo menos 4 anos que non a fago. Caramba. De cantas veces a fixeche unha, non? Esquecido. 4 anos, de verdade, 4 anos. Bueno, pois mira, para esta receta clásica, poñemos a pataca coa ceboliña a cocer, vale? A cebola poño así en cuartiños tamén e un trociño de unto, vale? E o unto que lle vou a aportar é esa grasiña. Sí, tamén moi bo para o colesterol. Pero é unha grasa destas sanas. É unha grasa sana. Bueno, veremos se lle parece sano ou non a nosa convidada de hoxe, que veña, por favor, Isabel de Brión. Un aplauso para ela. Vámoslo intentar outra vez. Que veña, por favor, Isabel de Brión. Aí está. Isabel de Brión. Que tal, Isabel, como estás? Ben, arrímate adiante, que vexo que estás un pouco... Aí, que te quede. Vexo que estás un pouquinho nerviosa. Xa vexo que estades... Huele ben, Huele ben. Deu igual. Huele ben. Xa está, eso é importante. Vente, que vamos ver o de Estefanía Colmeiro. Arrímate pa aquí. A ver, contalle. Boa tarde, Isabel. Mira, eu vou facer a raya cocida e logo vou na rematar con unha alladiña. moi ben. Aquí teño as patacas, coa cebola e un trociño de unto. Botas de unto. Sí, que lle vai a dar aí un saboriño. Ajá.
Non tens problemas co colesterol, ou? Non. Non. En principio non. En principio non. E ahora vou a cortar o que a ala da raya. Está guai, porque antes Xulio xa tiña cortada, así polo menos vemos como se corta. Sí. Non, ti sabes cortar, sabes como se corta máis ou menos unha raya? Así, Así, alargado, así, alargado, seguir o nosa casa cartílago facíamos e despois exactamente. vale. Alargado, nada máis. O oso que digamos que é central da raya é un oso moi delgadiño, parte moi fácil. Hai que decir da raya tamén que está moi ben que é un peixe que non ten espiña, prácticamente. Bueno, ten, o sea, Ten eu unha dixen espiña- oso, pero é a unha espiña espiña central que é moi delgadiña, que digamos que é o que a columna, Sí, non? pero despois a carne sai moi ben. Sí, Cando a separas... é moi doada de sai moi limpar, ben. sí. Sí. Si está ben cocidiña. E logo para rematar este prato, voulle facer unha llariña. Sí. Gusta, challada. Sí, normalmente como facía a miña nai na casa, Ah, sí? sempre Facías- facía cocía patata e tal, despois cocía a raya, despois botaba ya a vallada con allo e tal, e o pimentón fora. É dicir, que Estefanía vai facer máis ou menos a clásico. receita da túa casa. Sí. Como quen di. Sí. Isto é interesante porque veremos se Estefanía está ao nivel ou non. Eu creo que sí. Pero imos ver de momento a Xulio Mato. Veña, arrímate aí porque Xulio... Ah, isto huele Sí, pero... Bueno, ben, Isabel. Hola, benvida, Isabel. A dereita, Isabel. aquí. Bueno, non che fai moito caso. Sí, no, sí que fago caso que estou facendo Sí, raya. carai, Vale, pero estou cuidado. facendo unha maneira un poquinho diferente. Mira, aquí estou na Frita. paseina por esta fariña de facer as arepas, podemos utilizar calquera outra. E teño aquí fritindo con un poquinho de aceite de manteiga, con bastante aceite, un poquinho de manteiga, hasta que nos vaya dourando así como está esta, ves? Xa está douradinha. Sí. Con unha que temos douradinha, Sí. vámola quitando para este papel para que se poña tranquilo cañotas e non lle teña moita grasa, vale? Entón, por este outro lado teño, como ves, un sofritiño que teño un poquinho de allo, cebola e un poquinho de tomate. Tomate deste que ven en conserva, peladiño. Vou facer un machucadiño con el. Ahora, según tan pronto teña isto pochado, vamos a ir botando unhas poquinhas amêndoas, un poquinho de pan fritido. E vamos facer un machucado para facer unha salsa. Ti que vas facer raya pa 7. Vou facer raya para 2 que coman ben. No, para 4, hombre, para 4 máis ou menos. Bastante. Ves con fame, Isabel? Se fago pouca, este señor... Sempre ter fame, non como a mí. A ti pasche como a mí, sempre ter fame. Porque Este señor, se fago pouco, porque fago pouco. Se fago, non Sí, acerto ese, nunca. nunca está contento, verdad? Tenme aburrido. Que cruz. Bueno, é un momento no que lle temos que preguntar a Isabel dos Ángeles en Brión. Cal das dúas receitas, pois, crees ti que che pode gustar un pouquiño máis? A clásica da túa casa ou unha innovación? Bueno, a ver, ahora visto que está aí a de freír, o sea... A de fritida, de Xulio, sí. Eso está moi boa, eso hai que probarlo que non o provei. Esa Ai, está moi ai, chula, ai. eh? Esa está moi ben. Ai, que vai estar gracias. reñido o asunto, eh? Sí. Vai esa estar interesante o asunto. Sempre, este é de sempre, de tradicional de toda a vida. Claro. Pero claro, esta nunca había probado, eh? Bueno, a mellor sorprende tamén pa ben a nosa querida Estefanía. Home. Aí está, Cuidado aí está. que o pimentón, eso dalle unha sustancia... Super rica, super rica. Bueno, pois temos que pedir que vayas á zona dos sufridores, despois chamámoste, vale? Vale, gracias. Un aplauso para Isabel de Brión, que está connosco, no voltas co prato da Televisión de Galicia, disfrutando da raya en directo. Ai, señoras, señores, hoxe cociñamos raya xusto no momento axeitado, polo visto. Estes meses de outono e inverno son os mellores para facela protagonista dos nosos pratos. Facédeme caso, este é un peixe moi interesante, non o digo por dicir, sei que hai máis de 500 especies e algunhas delas son xigantes ou mesmo eléctricas. Polo visto, están emparentadas coas temibles quenllas, e será por iso que non teñen espiñas, algo moi interesante se tedes cativos na casa ou algunha que outra manía. Como algún que eu me sei, Xulio Mato. Animádevos a cociñala en caldeirada ou fritida, dous grandes clásicos, iso saben bastante, en Portonovo, onde lle fan festa dende hai case 20 anos. Como sempre, se queredes saber máis, onde vai ser? @ Voltas co Prato, que aí temos todas as receitas, e lembrade que agora temos lista de Spotify con todos os temazos do A Voltas co Prato, Y eso que en materia de pescado sabemos más que Vente, el vente, vente. mismísimo Mira, mira. pescado. Y eso que en materia de pescado En materia de sabemos pescado? más que el mismísimo pescado. Sabemos máis que o peixe, nós, en Galicia, Y muchos tienen por Sabrás ti. Os peixes, cando os pescan os mariñeiros en Galicia, din merezco ser pescado, porque me vai cociñar un galego ou unha galega. Pois sí, a verdade. É así, é A así. verdade é tanta.
Para este prato Para este prato de raya clásico, de raya clásica, uns chícharos. vale. Raya con chícharos, non é así? Sí. Vale, Creo que me perfecto. estás facendo un pouco de burla. Sí, No. eu penso que tamén, É que estabas Que un pouco calada. solo creo. Estabas un pouco calada. Estaba atenta. Claro. Estaba atenta ás barbaridades que dis. Sabes que estamos Dime. un pouco de Nadal os dous, ti co verde do, Sí. co verde Sí. da árbore, Sí, sí, sí. eu así un pouco como os agasallos, non? Sí. Preparándonos para o Nadal. Sí. Veña, como vai o tema? Agora vou a poñer o que é a raya cocer. Perfecto. Cando xa a pataca este a puntiño Ai, que de estar, xa metemos o que é a raya, vale? Que lle fai falla uns 6 minutiños de A cocción. raya nada máis. Nada máis. E coce nun vira-vira. O sea que hai que cocer primeiro as patacas porque lles leva bastante tempo. E unha vez que teñas patacas aí ao Bueno, as puntiño, patacas bastante tempo, Bueno, home, poucas patacas coces, comparado coa raya. Home, sí. Parado coa raya. Comparado coa raya, pero Despois- as pataquiñas... Despois son eu, o que lle en está 10 dando caña a minutos elas. O que lle está dando cocen. caña son eles. E xa vou marchar o que é a allada. Para a allada precisamos aceite, Aceite allo, e pemento moi ben, doce, non? pemento doce moído e vinagre. O do vinagre sabíalo tamén, non? Gustoume como dixeches, vou marchar á hallada. No, Estás en segundo de cociña. En terceiro, que xa, que me pereza. subiu outro día. Xulio Vale, subiume. pois marchar en terminoloxía de cociña é Arrancar, non? Un arrancar proceso. un proceso, Comezar un efectivamente. proceso. Sí, aparte de marchar, que podes marchar á mesa de Xulio, Sí. tamén implica un proceso culinario. Vale, o que en galego sería Escoita, vou facer. estás ben ali, ó. Vou facer ou vou comezar a facer, pois en idioma dos cociñeiros é marchar. Veña, imos marchando. Xunta Xulio Mar. Se explicou ben, Mira. Esta mola, che? Sí, sí, esta encanta. E como a defendes ti? Sí, verdad. Isto Qué tamén maravilla. está no noso Spotify, A voltas co prato. Bueno, eso sí que- eso sí que- Todos os temazos. Eso vai ser a lista das A navidades. lista das listas, Ya verás. A lista do Nadal. Mira, eu, mentras ti facías aí de tripas corazón a pobre Fanny, mira, aquí teño unha pouquiña améndoa que xa esmaguei, vale? Estou como machucadiño. E botelle agora medio dente de allo tamén, vale? Entón, vamos facendo que dixeches. améndoa. Un? Améndoa. Como? Améndoa. Que froito seco engade Xulio ao seu guiso? Améndoa. Aí está, que froito seco engade Xulio Améndoa. ao seu Perdón. guiso? Améndoa. 664-4834-9, chamádenos, temos 50 euriños en xogo para regalar último día do mes. Mañán é día 1, así que 50 euros, bueno, pois ao mellor paga o seu aluguer da praza de garaxe. Home, pois sí. Ah, Home, que claro. non está nada mal. Ou tomas unhos viños cos compañeros de traballo. Ou compras unhas rayas e fas unhas rayas. Tamén, e unhas Está patacas. moi ben. Está moi ben, é Bueno, así. pois entón, un machucadiño. O allo, mira, vamos facendo como unha pasta, ves? Vale. Ca améndoa e co allo. E co allo. Aquí estamos fritindo pan, aquí xa teño algún que está fritido, entón vamos a botar Vaslle engadir. un par de trociños de de pan, ves? Como vai quedando como unha pasta, Está velo? me chamando a atención que botes améndoa, allo e pan. O sea, que está guai, é unha mistura interesante. Claro, é un majadito. E Ande vamos ben. facendo todo como unha pasta que nos vai servir para espesarnos eso. A ver, que se vexe o... Sí, pero que Xa sei que é complicado. Xa escoito que hai que favorecer. Ti dalle así. Pero así non dou Dalle así, non mira, dou mira, mira. machucao. Machuca aí. Aí. Machuca aí, Galicia, fixadvos que mortero O máis único, bonito. o único mortero que se machuca en diagonal. En diagonal. En diagonal, vale. Entón Ahora agora vamos dalle. a botar aquí un pouquiño de perexil tamén. Moi ben, moi Vale, ben. un pouquiño de perexil e vamos a botar tamén un pouquiño de tomate igual que botamos ali, Moi ben. no noso guisiño. Gusta, vamos de botar tamén 50 euriños á xente da casa, veña. Imos a Vigo, Manu, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, ben. Estás ben? Que tal tempo fai por aí en Vigo, polas Rías Baixas? Bueno, chove un pouquiño. Bueno, eso, aquí, cando somos do centro do norte, pásanos habitualmente, Pois sí. Bueno, por 50 euriños, que froito seco engade Xulio no seu guiso? Almendua. Moi ben, 50 euros que marchan para Vigo, para a cidade da Moi ben. Ponte de Rande, un bico moi grande, gracias por chamar. Gracias, Hasta gracias a loguiño. vos. Chao, chao. Hasta loguiño, Chao, hasta loguiño. chao. Bueno, Que, por certo, Vigo, falando de Vigo, a ver si gana o Celta dunha vez, Que isto xa pasa Sí. de castaño oscuro, Pois, non Entre o son- Celta e o Deportivo estánnos xa sabes que eu non son machacando. moi futbolero, Xa, pero mira, eu sí. pero son cociñeiro, mira. Moi ben. Aquí temos o noso machucado que nos vai servir, mira, que maravilla. Ala. Como nos queda como unha pasta, améndoa, pan, perexil, un poquinho de tomate, entón isto vámoslo botar na nosa salsiña que temos aí, Vale, vale? incorporar aquí a salsa da tixola. Eso, vamos a incorporar e nos vai servir unha para dar sabor e outra para
facer unha salsilla, porque ahora mismo que Vai temos espesar tamén, non? cebola, Un pouco. tomate, claro, temos cebola, tomate e auga. Entón, con isto vamos a facer unha salsiña Hola. na que vamos a colocar estas patacas que temos fritas xa, vale? Bueno, Entón, mira como espesa. Buah. Como espesa e que salsiña máis rica para estas patacas que llevamos a dar aí un fervor, simplemente. esto... Están fritas xa, repito. Esto E ahora apunta vámonos alto, colocar. Ahora vámonos a colocar. Apunta moi alto isto, Hai que apuntar sempre alto para quedar na Ai, mitad. que ben a recendo. Recende ben, verdad? Ademais foi meterlle un machucado e cambiar... E cambiar 100%. O olor completamente, Claro, sí, sí. cheira como cheira o valliño, a amêndoa. E a textura tamén, sí, sí. É Epa. que me gusta tanto a amendo. Buah. Claro, además unha cousa- é moi destas datas, é un prato que Sí, sí. hoxe facemos con raia, pero podemos facer con calquera peixe Sí, sí. este Nadal, Bueno, pois imos deixar a Xulio aí completando esa mesiña de patacas fritas e imos con Estefanía Colmeiro. A ver se agora está un pouco máis receptivo comigo. Non lo veo. Non sei eu, Hola, Hola, cañotas. que tal? Pois mira, aquí, nesta tixola estou facendo a alladiña. Ajá. O aceite, os allos así laminadiños, Sí. tamén lle botei un chisquiño de unto. Ajá. E agora, antes de botar o pemento doce, Que é iso? vinagre, Vai botar vinagre. sí. Alónxate de min, Alónxome de ti. porque... a Cando me dis alónxate de min, eu boto atrás, porque teño che medo É que normalmente. xa me dixeches así todo extrañado do vinagre, Sí. dixen eu, pois alónxate de min non vai a ser que te salpique. O sea, vai saltar. Un pouquiño. Por veña. A ver, alónxate un pouquiño de min. Aí. Bueno, Que? eso non soltou. Claro, pero esta mexirica sempre estás aí, aí. Eres unha E trampana. rematamos con un pouco de pemento doce molido. Vale, vale. E xa está. Ala, mira O ahora como se vinagre, que ferve xa. efectivamente, Hola. cortalle un pouco a cocción para que non se queime, vale? E xa Ala. retiramos do lume. Que guai. E xa temos a alladiña, mira como arrecenda Guau. vinagre. Moitísimo, Verdade? Sí, sí. E mira que a allada é algo que eu creo que nos gusta a todos, non? Sí, a allada, a verdade é que En xeral, soe gustar moito. é unha das grandes salsas clásicas galegas. Santo e seña de identidade, Efectivamente, Sí, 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 sí. nunca mellor dito. Bueno, E xa vamos a escoar o que son os chícharos, vale? Deixasme marchar co público? Por suposto. Sí. Eso para marchar co público sí que te deixo. Bueno, vale, vale. Pois veña, marchamos con Isabel Los Ángeles en Brión, imos co público do Voltas co Prato. Veña, arrancamos palo. Hai un aplauso, un aplauso. Ui. Ai, Isabel, como estás? Que queres que che diga? Hai que probar todo, pero vamos. Eu pregunteiche como estás. No, pero eu digo, che, que o que vou a ver, que todo me está encantando, Sí. todo o que estuve vendo. Sí. É que dixeches un pero aí, e cando vai un pero no medio... No, é que despois a ver por cal me decanto, pero desde logo a de toda a vida é a que mellor sabe, pero é aquí o que está facendo o Xulio, vamos, Vouche fazer outra pregunta. A ti o polvo como che gusta máis? Polvo, a feira, a grella, como che gusta máis? máis a feira, O clásico. de toda a vida. Pois aí temos unha pista, Ao mellor... Di Xulio que me estaba indo, xa o sei. Xa o sei que me Tens que estaba indo. ser imparcial. Xulio, estou intentando condicionar a invitada. Déxame, por favor. Como todos os días. Déxame Como condicionar. todos os días. Bueno, moitísimas grazas por Nada. estar con nós. En 2 minutos vas probar, vale? Vale, moitas gracias. Un aplauso para Isabel que está con nós, con a Voltas co Prato. Imos con Xulio Mac, veña. A ver, non tenimos nunca a bailar comigo, É que son moi soso, gañotas. No, souso non és. Non tes ritmo, non tes nada. O sea, quer decir, Teño. eres un pau. Eu teño un ritmo que, mira, Tes fretín... ritmo co coitelo, Mira, eu fretín a miña raya, vale? Ese é o ritmo que teño eu. Fretín a miña raya e despois Vale. fixen aquel guisito cas miñas Hola, patacas, que vale? pasada, Que Entón, pasada. agora que fixen? Simplemente... Que mira, bonito. Chachán. Hola, que bonito. Simplemente lle dei un fervor e coloquei a raya encima para que se enchope un pouquiño a base desa fritura. Entón, vamos a chulo. emplatar aquí. Vámonos ver, Vámonos Vamos ver a ver como pa quede aquí. isto. Entón, Xa me dá pena escangallalo, Claro, Porque entón, está moi pero bonito. Bueno, pero mira, ahora vamos a coller así. Hola. Vamos a colocar aquí a nosa raya, a base do guisito. Buah. Un trociño máis. E agora poñémoslle por riba simplemente un pouquiño de perexil, un pouquiño de aceite en cru. Buah. Temos un platazo diferente, pero moi rico de raya. Vou pedir un fortísimo aplauso para Don Xulio Mato. Moi ben, Quedoulle perfecto. Imos ver o de Fanny, porque tamén está ela aí empratando.
A ver. Aquí creo que ao mellor non se vai ver moi ben. O que non se ve ben? Que non se vexa ben na casa, entendes? Eu quero que se vexa na casa isto. Aí, Este prato de pataquiñas, eso, con rayiña. Aí, que se vexa. Aí. Ah, E con esta lladiña. a ver. Isto é o que decías ti. Hola. Bocado de Deus, eh? Bocado de deuses, efectivamente. Bocado de Deus. Aí está. Outro fortísimo aplauso para Estefanía Colmeiro. E agora si chegou o momento de que se levante a nosa convidada e veña a probar Isabel de Brión. Un aplauso para ela. Ven por aquí, Isabel. Dios, que ben huele. ¿Verdad? Dios, que ben huele. Ponte de por maravilla. ali para probar, por aí. Cando queires, Isabel dos Ángeles en Brión, podes probar. Xa sabes, sen presa pero sen pausa. Sen presa pero sen pausa, é así este programa. Xa, que guai, pero xa non sei por cal empezar, porque está Ti todo... valle dando. Está todo buenísimo. Valle dando que eu, mientras tanto, vou repartindo cartiños. Veña, imos alá. Veña. Que receita cociña hoxe Estefanía Colmeiro? Caldeirada de raya. 664-483-419. A resposta é sinxela. Que cociña Estefanía? Caldeirada de raya. 50 euros regalados, regalados. Ti vai probando, Xa probaches isto ou non? Sí, sí. Ah, podéis. vale. Hombre, ese xa a primeira. Xa probou unha, claro, dixenlle que fora rápida, ela eficaz. Se che caso. Está probando agora mesmo a fritida de Don Xulio Mato. A ver, é que isto, cuidado tamén, Isto ten É unha complicado, pinta... Pero tiña o seu o machucadiño, o guisiño, verdad? Ai! Atención! Se as caras falasen... É que están... Que es que che diga? A ver... Isto xa o probou de toda a vida, porque isto xa o tomamos de toda a vida. Isto é novedad para mí. Déixeme repartir cartos, antes. Déixeme repartir cartos. Isto é novedad, Mariluz, que tal? Boa tarde. Bien, bien. Rápidamente, que receita cociña hoxe Estefanía? Caldeirada de raya. Moi ben, 50 euros. 50 euros. Un bico moi grande. Gracias por chamar. Gracias. Talaguiño. Chao. Talaguiño, chao. Chao. Chegou o momento de Isabel de Brión, dos Ángeles, en Brión, que estaba nerviosa porque non sabía o que lle iba a gustar. Pois, Isabel... Espera. Xa che digo, Tás decisión? Sí, Ah, vale. Pois, Isabel de Brión, despois de probar as dúas rayas, con cal quedas? Que típica de toda a vida, porque é que mellor sabe. Aí está Estefanía Colmeiro! Arrasando Sinto por cando parecía Xulio, que non. que está moi boa, pero... Houve sorpaso, parecía que non, pero houve sorpaso. Señoras e a ver, señores, está non moi marchamos, queden coa actualidade, coa Hora Galega. Mañán, máis receitas como sempre aquí. Non voltas co prato. Chao.